O que ven a poñer en riba da mesa que a partir de agora a nova Caixa Galicia pues está en risco claro de bancarizarse e de logo perder o centro de decisión, ¿no? Claro, ese decreto se produce por certo coa abstención do Partido Popular, contradicindo o opinado polo señor Rajoy públicamente no noso país, dicindo que se opoñería a ese decreto, e pon de manifesto o fracaso da línea seguida polo señor Núñez Feijóo en defensa da Caixa e contra ese decreto, ¿no? Contra o que nós plantexamos hai máis dun mes, de facer unha oposición, de facer presión política frente a unha decisión política do Goberno Central, o señor Núñez Feijóo elixiu o camiño dunha negociación, de confiar máis no seu propio partido que na sociedade galega, e os resultados están á vista de todos, ¿no? A vista de todos, porque ese decreto se acaba de convalidar, entrará en vigor, e sin ni siquiera que o señor Núñez Feijóo se plantee ni siquiera recurrir ese decreto. É que o señor Núñez Feijóo nos di que é un decreto injusto, que é un decreto que vai contra os nosos intereses, e nin siquiera se plantea de momento o recurso de inconstitucionalidade, ¿no? É unha evidencia o fracaso do señor Núñez Feijóo na defensa do mantimento da Caixa. Fracaso político absoluto. A vía elexida se demostrou absolutamente inútil e, por certo, sin que ni siquiera conseguir que o seu grupo político votase en contra no Congreso dos Diputados. E as outras cuestións xa sabíamos de antes, e que xa van implícitas, e que hubo un cambio de reglas a respecto, en fin, do que estaba establecido xa o sabemos todos. Eso é o que contiña o decreto. Pero a pregunta é, e entón que se fixo frente a ese decreto? Que actuación política se fixo ante unha decisión política? E o señor Núñez Feijóo, de momento, ninguna, non? Ou con eficacia, ninguna. Nos plantexamos exactamente o mesmo, no sentido de que o que nos mantiñamos o seguimos mantendo, e sobre todo que somos absolutamente conscientes de que non hai liderazgo neste país e que, polo tanto, hai que mobilizarse, hai que petar na mesa, hai que decir alto e claro que hai que cambiar estas políticas gubernamentais, e no caso concreto da política da Xunta de Galicia, no que fai referencia á defensa, verdade, da Caixa Galega, evidentemente, e nos plantexamos de entrada xa como saída que o domingo 13 ás 12 da mañá en Santiago todos e todas pois empecemos a decirlle aos que son causantes efectivamente de que as cousas vayan nun sentido negativo para o noso país que teñen que cambiar esa política, que non comulgamos con ela, que xa está ben, non?